Non se trata dunha demanda nova, senón que os veciños de Boa levan anos demandando a instalación de pasos de peóns neste treito da estrada AC550. En 2020 xa promoveron unha campaña de recollida de sinaturas e hai algo máis dun ano o BNG facíase eco desta solicitude instando a Xunta a instalar un paso de peóns non só nesta zona, senón tamén no núcleo de Horro. Daquela, a Administración Autonómica si autorizou este último, pero non o de Boa, por considerar que non reunía as condicións necesarias. Pois no referente a Boa, a resposta foi que non é treito urbán, cousa que nós aí discrepamos un pouco, porque para non ser treito urbán, pois hai lugares, vamos, de menos densidade poboacional, e si o teñen. Que está pouco alumeado, vale, tamén. E que lle faltan, o sea, que non ten beiras rúas aos dous lados do vial. Non esquecemos nunca que é unha estrada comarcal. Iso sempre. O BNG volverá a levar a solicitude ao Parlamento a través dunha iniciativa na que demanda a Xunta que dote a vía das condicións necesarias para poder contar con pasos seguros. Aluden a unha serie de cuestións que todas elas, absolutamente todas elas, desde a iluminación deficiente que fan constar hasta que non o consideran treito urbano, todas elas son cuestións que pode solucionar a propia Xunta porque a estrada é da súa titularidade. Polo tanto, volvemos a presentar outra iniciativa amosándolles o noso desacordo coas especificacións que eles creen, coas condicionantes que eles creen que ten que reunir a estrada para ter un paso de peóns, e en esta ocasión solicitamos que as melloras que a propia Xunta recoñece que hai que facer, que as faga, porque evidentemente é unha estrada da súa titularidade. Insisten, ademais, en que se execute dunha vez por todas o paso de peóns en Horro, que estaba previsto para febreiro, e que estea operativo antes do verán, cando a vía soporta o maior tránsito de vehículos.